Hoxe fixemos un percorrido polo Xeoparque do Cabo Ortegal para coñecer os seus lugares máis enlleiros, os lugares máis destacados e lugares de gran interese, tanto xeolóxico, cultural, e que son rincóns únicos tanto dos 7 concellos que o compoñen como dos concellos de Cedeira e Cariño, que son os que hoxe descubrimos. Visitamos o Chao do Monte, eses impresionantes cantís que se divisaban da Vixea de Herbeira. Visitamos a aldea de Santo André de Teixido, punto de peregrinación dos galegos e das galegas, punto milenario. E ademais coñecimos este lugar, este viaxe ao interior do noso planeta, rematando no punto de Cabo Ortegal. Bueno, hoxe no noso recorrido polo Xeoparque de Cabo Ortegal fomos quen de observar rochas que de forma normal non seríamos capaces de observar en ningunha outra parte do mundo, e menos nun espacio tan reducido como poden ser as peridotitas formadas no interior da Terra a máis de 70 km de profundidade, as granulitas, algo máis en superficie, ou mesmo as ecloxitas, aquí no Cabo do Ortegal. Así mesmo, todas estas rochas asociadas a unha enorme cantidade de endemismos vegetales que solamente aparecen nestas serras da Capelada, zona de Cariño, zona de Cedeira, son moi interesantes a nivel da vegetación e a nivel biolóxico. Por lo tanto, toda esta amalgama de cousas, tanto da xeoloxía como dos elementos biolóxicos, forman algo único a nivel mundial. E, por lo tanto, é necesario conservar todo este patrimonio biolóxico e xeolóxico para que as futuras xeracións poidan ser capaces de vivilo e observalo coas súas propias mans. Ademais, coñecimos outras curiosidades, outras peculiaridades da cultura, das formas de vida das súas xentes, da biodiversidade e, por suposto, adentrámonos neste viaxe ao interior da Terra.